no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas. Como cada semana damos a benvida a unha nova edición de Informar na que lles falaremos, entre outros temas, das melloras previstas na lonxa de Ribeira e tamén do incremento do tráfico portuario nas Rías Baixas con respecto ao verán do pasado ano. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. A lonxa de Ribeira contará cunha sala modular de subasta máis espaciosa. Para isto demolerase un tabique. Palmeira acolle esta fin de semana a cuarta edición da Exaltación do Polvo, na que a organización agarda repartir máis de 1000 kilos. As mellores traíñas do Cantábrico daránse cita este domingo en Cabo de Cruz para disputar a 27ª edición da Bandeira Concello de Boiro. 15 días despois da posta en marcha da lonxa de Ribeira detectáronse as principais demandas dos usuarios. Por esta razón vaise demoler un tabique para contar cun maior espazo na sala de subastas. Tanto a Xerencia como Portos de Galicia decidiron darlle un marxe de 15 días á nova lonxa para detectar as necesidades operativas derivadas da súa posta en funcionamento. A principal é a falla de espazo na sala de subastas, polo que se procederá á unión de dous módulos a través da supresión dun tabique, habilitando así unha sala modular. Principalmente consistirá en unir las dos salas de subasta, dado que artes menores requiere un espacio un poquito mayor, y también los compradores solicitan tener visualizar más lo que está pasando en las otras salas. Entonces, la idea inicial es suprimir uno de los tabiques que dividen las dos salas y hacer una sala modular que pueda articularse como doble. Trátase dunha actuación viable a nivel estrutural e cun custo non moi elevado, polo que se acometerá de xeito inmediato. O tempo que se executa esta actuación, Portos de Galicia está a rematalo o acondicionamento dos accesos e o peche do recinto, así como os axustes no suministro de auga salgada. Digamos, estructuralmente no tiene ningún problema el poder demoler o cambiar los tabiques y los paneles de la compartimentación que tiene cada sala, ¿no? Esto es factible y además a un coste muy razonable. Hemos de pensar que hay otros problemas que nos afectan a nosotros directamente, como son los mantenimientos. Entonces, bueno, del uso pues del agua salada, etcétera, pues tenemos que ajustar las instalaciones. Ello también nos implica a nosotros una labor de comprobación permanente y de coordinación con la UTE, pues al fin y al cabo ellos son los que están aquí permanentemente y ante cualquier incidencia pues nos tienen que informar para poder evitar los posibles problemas, ¿no? Y estamos pues terminando los temas de cierres, los accesos, que también han sido algunos problemas que nos han dado estas dos semanas previas. Son detalles derivados do normal funcionamento da infraestrutura que teñen xurdido noutras lonxas da comunidade, polo que o balance dende a súa posta en marcha é moi positivo, tanto para a empresa adxudicataria como para a administración. Bueno, todos aqueles malos augurios de moita xente, pois en tan solo 15 días creo que van alá, que o Ayuntamento fixo un esforzo en que fora o propio sector que rentabilizara o traballo do mar e estamos moi satisfeitos que así sea, non? Por outra banda, o director de Portos informou de que rematado o prazo para a presentación de ofertas para a explotación do restaurante, o concurso quedou deserto. A Administración decidiu dar 10 días máis de prazo por se algunha empresa se interesa. De non ser así, plantexará unha rebaixa das taxas. Boas novas para os portos deportivos das Rías Baixas, no que vai de verán tense incrementado en un 12% o número de embarcacións que recalaron nestas instalacións.
As Rías Baixas contaron cun aumento do 12% en embarcacións en tránsito no mes de xullo, con 211 embarcacións máis que no pasado ano. Son datos máis que positivos para este tipo de turismo. A provincia de Pontevedra contou coa presenza de preto de 1000 embarcacións no pasado mes. Datos positivos que, segundo o presidente de Portos de Galicia, chegan con algunha que outra novidade. Hai unhas novidades respecto á tipoloxía das embarcacións que recalan nos portos galegos. En que sentido? Sobre todo nos portos autonómicos, no sentido de que están chegando embarcacións dunhas esloras maiores ao habitual e están chegando tamén navegantes a través de modalidades de navegación como pode ser a coñecida como rally, que é unha navegación en flotiña e que é unha navegación que a veces, bueno, pues pode haber 20, 30 embarcacións. A promoción deste tipo de turismo marítimo tamén está tendo a súa repercusión nestes resultados. Se están facendo as reservas para as atracadas nos portos autonómicos con moitísima antelación fronte a que viña sendo previsto, estando previsto, e que nos intuímos, como nos din tamén os propios xestores dos portos deportivos, que se debe por unha banda a acción promocional que estamos desenvolvendo desde hai xa 4 ou 5 anos, tanto Turismo de Galicia como o propio ente público Portos de Galicia, e tamén, por suposto, a un programa que se chama Pasaporte por Escalas, que fai que se poida traballar con esa antelación. Segundo Durán, dende o punto de vista do negocio, este turismo deixou unha repercusión económica de 300.000 euros na provincia. Por Portos, o de Sanxenxo recibiu 167 embarcacións no mes de xullo, o de Portonovo 150, o de Combarro 156 e o de Pedras Negras 91. Costas investirá 400.000 euros no acondicionamento da praia de Testal. Habilitarase unha senda peonil que conectará o Areal con Taramancos. A principios de setembro, o alcalde de Noia viaxará a Madrid para manter un encontro cos responsables da demarcación de costas do Estado. Baixo o brazo, numerosos proxectos. Un dos máis inminentes, a rexeneración da franxa costeira de Testal. A construción dunha senda peonil dende o Areal ata Taramancos evitará o acceso rodado á zona dunar, impedindo que se siga a deteriorar esta área de tanto valor ecolóxico. Se mellore a conectividade a través dunha senda peonil que vai nunha estrutura elevada, unha estrutura ou ben en madeira ou en algún material sintético que fundamentalmente busca dous obxectivos. Por unha banda, facilitar o acceso peonil dende Testal hacia a praia de Taramancos para logo darlle continuidade no futuro nunha zona de alto valor ecolóxico, tendo en conta que forma parte da rede Natura e lugar de importancia comunitaria que busca dous obxectivos. Por unha banda, mellorar esa accesibilidade, por outra tamén evitar o estacionamento de vehículos nesa zona próxima ao Areal. Nos últimos meses, dende o Concello, levámonos a cabo unha serie de actuacións colocando uns volardos e unhas pedras que imposibiliten o tránsito de vehículos a través desa zona. Con esta actuación complementaríase, habilitaríase tamén unha zona de estacionamento para vehículos na zona interior, melloraríase o aspecto dese conxunto. Esta actuación, que xa se atopa en fase de exposición pública, vense sumar a outros ambiciosos proxectos que Costas está a cometer no Concello noiés, que tamén se abordarán neste encontro. Está previsto manter na primeira semana de setembro unha reunión novamente na Dirección Xeral, onde se aborde tanto este asunto como tamén o relativo ao adiantamento e a mellora da fachada marítima de Noia, as actuacións de continuación da rexeneración da ría e tamén a construción dunha glorieta, dunha rotonda na desembocadura da Ponte do Campo de Noia para mellorar esa conectividade hacia o núcleo urbano e hacia o casco histórico. O alcalde noiés aproveitará a súa viaxe a Madrid para solicitar a construción dun acceso peonil dende a Bruñeiras a Río do Porto, de xeito que se habilite un paseo duns 7 kilómetros.
Estáse tamén facendo unha xestión para facilitar ese acceso dende Punta Bruñeiras ata Río do Porto para que os viandantes poidan facer ese percorrido e achegarse ata o inicio da variante, atravesar a ponte da variante e desembocar en Testal, co obxectivo de que se poda facer un percorrido de máis ou menos 7 km que permita o retorno a Noia. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O polvo converterase no protagonista gastronómico desta fin de semana en Palmeira, onde se celebra a cuarta exaltación do cefalópodo. Dende as 11 da mañá do sábado, o afamado polveiro Manuel Veloso traballará arreo para que todos aqueles veciños e visitantes que se acheguen ata Palmeira poidan dar conta dunha boa ración de polvo. A cuarta edición da Festa do Polvo de Palmeira, que cada ano vai se afianzando máis. Creo que este ano incluso se aumentan os metros cuadrados que se dedica a este evento. Dicirlle a todos os veciños e os visitantes pois que vayan a disfrutar deste magnífico plato tan famoso, tan enxebre e tan noso e tan gallego como é o pulpo á feira, nada máis. Aínda que a carpa instalada na zona portuaria abrirá xa pola mañá, o pregón non terá lugar ata 7:15 da tarde, seguido dunha serie de actividades complementarias e unha verbena nocturna. O sábado 26, pois teremos o grupo Xiada dándonos a alborada xa toda a mañá a partir das 9 da mañán hasta 1:30, 2 da tarde, teremos o grupo Xiada. Teremos unha charanga tamén, é o que iba a decir antes, temos unha charanga tamén por toda a zona portuaria, toda a mañá e toda a tarde. A partir das 5 da tarde ás 7 teremos un obradoiro infantil con actividades diversas por rapaciños, por nenos. E ás 8:45 tuvemos que modificar, en un principio saliron uns carteles que eran ás 7, pero bueno, hai unha pequena variación de un cuarto de hora que pode ser un pouquiño arriba, un pouquiño abaixo, donde teremos o pregón a cargo de José Ramón, o ex-deportivista. Unha vez terminado o pregón, teremos unha exhibición de taekwondo a cargo do Club Natural Sport Vidergue, que xa tamén veo o ano pasado e colaborou con nós. E para rematar o día, pois, teremos a actuación que comenzará ás 9:30 hasta 1:30, 2 da mañá, a cargo do trío Togallán. A organización agarda nesta cuarta edición colleitar o mesmo éxito de público que nos anos anteriores para garantir o futuro desta exaltación tradicional que pon en valor un dos produtos do mar máis apreciados. No noso apartado de deportes damoslle conta da completa axenda para esta fin de semana con 2 citas en Boiro e unha en Portosín. Ás 11 da mañá do domingo, a primeira das quendas tomará a saída no campo de regatas de Cabo de Cruz. Se realizase nun marco onde participan 12 traíñas. A proba realízase tradicionalmente en sistema de liña onde participan, onde hai 3 tandas e cada tanda participan 4 barcos. A orientación do campo é ao longo do molle de Cabo de Cruz, que ten unha orientación suroeste. Físicamente é salir do porto de Cabo de Cruz hacia a punta de Cabío, na Pobra do Caramiñal, e a súa distancia, como sabedes, o percorrido é o tradicional, 5.556 metros, ou sea, 3 millas marinas. Será a última proba na que participen as 12 embarcacións da Liga, posto que nas 2 últimas xornadas da competición regular, a disputar en Bermeo e Portugalete, competirán tan só os 8 primeiros clasificados. A pesar de que os boirenses non están no seu mellor momento deportivo, o feito de remar na casa será motivo máis que suficiente para pelexar con forza pola bandeira. Esperamos unha afluencia importante de xente, xa que remamos moi poucas veces diante da nosa afición e estamos seguros de que van a estar ao pé do cañón animando o noso equipo. Este ano, hai que dicilo, hai que recoñecelo, non é o noso mellor momento deportivo,
pero o que sí estamos seguros é que os nosos remeiros van a facer todo o posible por sacar ou conseguir o mellor dos postos, non? Vai ser arduo, vai ser difícil, pero tamén temos en conta que co calor da afición pois esperamos que o rendimento sea un pouquiño mellor. Pola súa banda, o alcalde amosou o firme compromiso do Concello de seguir apoiando este deporte, que ten reportado tantos éxitos históricos para Boiro. Estamos en 33.920 euros con estas subvencións, máis os 10.000, andamos en 43.920 euros que o Concello pon a dispor do mellor deporte, creo que temos en Boiro, que máis historia fixo Boiro, que máis reconocimiento levou por España adiante, levou non só a Boiro, sino a Galicia, o remo de Galicia, as máis altas cotas competindo aí con os nosos compañeros vascos de Santander e asturianos, non? Queremos seguir estando na Liga ACT, se vai a apoiar para estar na Liga ACT, eu creo que Boiro e Galicia necesitan representación aí e despois que sirvan de referente e de exemplo aos rapaces. Rapaces e non tan rapaces que non faltarán á cita este domingo en Cabo de Cruz para arroupar os seus remeiros nunha proba crucial. Por sexto ano consecutivo, a regata Hotel Galatea Trofeo Pescamar terá como destino o Club Náutico de Cabo de Cruz. Unha vintena de embarcacións partirán dende Porto Novo a media mañá do sábado para arribar ao Porto Boirense ao redor das 7 da tarde, onde terá lugar unha recepción e entrega de trofeos. O domingo realizarán o percorrido inverso. Unas 19 millas, 20 millas, dependiendo, porque, como decía antes, sobre todo el trazado de ida, o de venida hacia aquí, mejor dicho, lo más seguro que lo hagamos a través de los dos. Bueno, ahora solo hay un faro por ahora, porque sabéis que uno se lo llevó el temporal en invierno, pero el faro de Camouco, ¿no? Sí, bueno, Picamillo. Bueno, ahora está también. Sí, haremos coger por estribor los faros para poder entrar directamente a la ría de Arosa, ¿no? Y la vuelta pues era mucho más en línea recta sin pasar por los faros. Haberá dúas categorías, a da clase ORC non clasificatoria e a de solitario a 2 puntuable para o campeonato galego. A regata deste ano será máis vistosa aínda que en anteriores edicións, posto que a saída coincidirá coa regata de traiñas da Liga ACT, que se celebra tamén no Porto Crucense. La salida intentaremos que coincida con la de la ACT e non vamos a encontrar con que una veintena de barcos a vela haciendo una regata y las traineras de la ACT coincidiendo con la misma salida. Yo creo que puede ser algo único que se realice. La gente que venga a las traineras va a ver una salida de vela, algo espectacular, porque la verdad que los barcos de crucero de la Galatea son unos barcos muy vistosos. A proba conta co patrocinio do Hotel Galatea e o apoio do Concello de Boiro, que ven na promoción dos portos deportivos a mellor estrategia para situar as Rías Baixas como punto de referencia do turismo náutico. Estamos encantados de un año más poder patrocinar este evento y que esperemos que sea un éxito y seguir patrocinándolo durante muchos años más. Bueno, que ese patrocinio de las empresas y todos los náuticos es fundamental para esta estrategia de Galicia Porto Único, unha estrategia que está dando os seus frutos. Están aí os datos de que cada vez hai máis interés por a náutica, os nosos náuticos cada vez están máis cheos, tanto a nivel de usuarios a nivel nacional como a nivel internacional, que estamos tendo tamén un importante despegue despois desa estrategia internacional que se está desenvolvendo na Bretaña francesa, na inglesa, en Southampton, en La Rochelle, en París, en Düsseldorf, que é importantísima para nós. Habilidade e precisión. Estas son as dúas principais destrezas que deben reunir os participantes do Campeonato Galego de Motonáutica Slalom Integrado, que este sábado recalará en Portosín. Nesta quinta proba do circuito autonómico participarán 12 equipos, compostos por 2 persoas, o patrón da embarcación con discapacidade e outro tripulante con discapacidade ou non, que deberá realizar as probas de habilidade. A clave está no tempo que estableza a organización para cada unha das probas, de entre 3 e 5 minutos. É unha prueba de habilidade en embarcación a motor, unha prueba de regularidade onde a organización dá unha serie de maniobras a realizar na embarcación a motor e dá un tempo estimado para realizar esas probas e maniobras. Entón, se te adiantas ou te retrasas do tempo marcado pola federación, entón empezan as penalizacións.
o que teña menos penalizacións ou se axuste máis ao recorrido da prova, digamos que en función deso van os postos nos que vai quedando cada equipo participante. Utilizamos todos os equipos a mesma embarcación para que non haxa o que se fai a modificar, tes o recorrido, fai unha tripulación un recorrido de prova para verificar que conoce e tal, e despois xa se fan dúas pruebas donde se puntúa a media das dúas pruebas. Trátase dunha competición moi inclusiva, posto que o feito de utilizar embarcacións perfectamente adaptadas permite a participación de persoas cun alto grao de discapacidade. Por este motivo, o Concello de Porto do Son seguirá a apoiar esta iniciativa para que poida ter continuidade, co obxectivo de lograr unha inserción real no deporte náutico. Porque é unha maneira de darlle a oportunidade a xente con minusvalías de practicar un deporte adaptado que polas súas características, sin este apoio tamén da Federación Galega de Motonáutica, que tamén ten ese apoio, e de iniciativas tamén públicas e privadas, esta xente non sería capaz de optar a este tipo de probas. Desde aquí, desde o Concello, como non, estamos á súa disposición para esta proba e outras probas que teñan a ben realizar aquí no noso Concello. O marco incomparable que ofrece a ría é un motivo máis para chegarse a animar os competidores que tomarán a saída ás 10:30 da mañá dende o Club Náutico de Portosín. Pois así chegamos ao final do noso informar desta semana. Non nos queda máis que despedirnos, lembrándoles que teñen unha cita vindeira semana á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.